Hola, ¿qué tal? Hoy se bien me has to quinto co para grabar un vídeo. Neste o que vamos a mirar é como funciona o DJI Spark. Ah, dentro intro. Do que vos vou a falar deste dron é dos modos de fotografía e vídeo, posto que o manexo é moi simple. O dron mantén a altura cada vez que o levas e manténse estático, é dicir, ti unha vez que está estático, dáslle para arriba ou para baixo, xira hacia a esquerda a dereita, adianta atrás, esquerda a dereita. É moi sinxelo, despois tes aquí o botón de parar as accións, temos un modo sport, un botón configurable, modo de gravar vídeo, foto, mover o gimbal, que mirades así, vale, este botón configurable tamén. Entón, nada, agora o que vou facer é pois levantar o dron nos diferentes modos. En fotografía temos diferentes modos, pero os máis utilizados son os de panorámico. Podemos facer unha panorámica en 360, en esfera. Vou vos a subir unha destas de esfera porque son moi bonitas. Depois faz un Tiny Planet e quedan super chulos. E como vedes, el vai se movendo e vai facendo diferentes fotos. Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. And on. Temos aquí os diferentes modos, o modo normal, o modo quick shot, o active track, tap to fly, tripod e gesture control. Agora ímonos a centrar nos modos de quick shot. Como vedes, aquí aparecen diferentes modos. Por aí unha captura, porque agora mesmo é que é imposible miralo. Temos o modo drone, o modo psycho, o modo helix e o modo rocket. Vou vos poñer un exemplo do que fai cada un para que vexades. Este é o modo psycho, o único que fai é dar voltas alrededor de ti. Como vedes, mantén a altura e a distancia, e faino todo automáticamente. Agora, o modo rocket, o que fai é ir hacia arriba como se fose un foguete. Este que vedes aquí é o modo helix. O modo helix o que fai pois é xuntar o modo psycho co modo rocket, por así decilo. Vai facendo espirais cada vez que sube.
Isto, o mellor destes modos é usalos nun espazo moi aberto, porque xa vistedes o que pasou antes. Vale, este é o modo Active Track. Active Track. Se eu me vou indo, o drone que fai é seguirme. Vedes? E se eu agora volvo para atrás, el retrocede. E xa encuadra todo o plano, como vedes, se xira e todo, eh? O sea, xa o sistema está pulidísimo. E se queremos, podemos lle dar a que xire, sí. E como vedes, nos ímonos movendo e el vai xirando arredor nosa. Ata que nos perde. Pois nada, isto era todo o que tiña que ensinarvos do dron. Espero que vos gustase e mirámonos noutro. Chao! See the horizon, turn us to thousands.